Bueno, creo que podemos comenzar, ¿sí? Bueno, pois moi bons días e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa conxunta. Hoxe teño o privilexio que me arropen os compañeros, o cual lles agradezo moito. Pois esta rolda, como digo, na que o portavoz e os viceportavoces facemos un pouco o balance da actividade parlamentaria que desenvolvimos ao longo desta presente legislatura, a 12ª legislatura, máis en concreto no período de sesións que vai rematar mañá, a todos os efectos, non? Un balance que podemos comenzar facilitando os datos totais do traballo desenvolvido, non? Levamos celebrado nos 640 días que xa transcurreron desta legislatura 547 xuntanzas de órganos parlamentarios ás que dedicamos case 1.400 horas de actividade, das que máis de 475 se desenvolveron en pleno e as restantes 90 nas distintas comisións que celebramos ao longo deste tempo. Isto en conxunto supón unha media de 2 horas de actividade parlamentaria cada día, dende o inicio da legislatura, se computamos, iso sí, sábados, domingos e tamén festivos. Falando en concreto da actividade desenvolvida en pleno, o Goberno galego atendeu un total de 494 iniciativas de control, entre comparecencias, preguntas e interpelacións, fronte a 292 iniciativas de impulso, é dicir, mocións e proposicións non de lei. En este ámbito, polo tanto, o que non nos imos é cansar de desmentir esa crítica recurrente da oposición sobre un suposto e inexistente rolo da maioría parlamentaria. E a mellor demostración de todo isto é que prácticamente 3 de cada 4 iniciativas que se debateron nesas 43 sesións plenarias que levamos celebradas, foron a proposta dos grupos da oposición. Concretamente, propuxeron 547 iniciativas dun total de 786. BNG, PSDG e Grupo Mixto son, en realidade, os que elixen moi maioritariamente os temas non que se quere centrar o debate en cada unha das sesións plenarias, xa que, como sabemos, o Grupo Popular limita a súa elección a 2 proposicións non de lei en cada pleno e a 3 preguntas ao Goberno galego. Respecto da actividade en comisións, o número de proposicións non de lei aprobadas ao longo desta legislatura é de 283, das que máis da metade, unhas 150, saíron adiante co apoio unánime de todos os grupos parlamentarios, das que prácticamente, por certo, a metade eran iniciativas da oposición. O que demostra o alto grado de acordo que existe en comisión entre todos os grupos, probablemente derivado de que o atractivo mediático é moito menor e a oposición sinte que ten unha maior liberdade para apoiar as iniciativas do grupo maioritario en comisión que en outros ámbitos. Ademais, unha das cuestións que máis chama a atención na actividade desenvolvida nas comisións é o control ao Goberno galego ao responsable da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. Xunto á celebración de 128 comparecencias ao longo desta legislatura, hai que engadir as 570 preguntas respostadas por membros do Goberno galego e polos responsables da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. Máis do 75% desas preguntas foron formuladas polos grupos da oposición. Dende logo, eu creo que non se poden queixar da falta de oportunidades para preguntar e coñecer todo o que consideren oportuno sobre a actividade do legislativo e da propia Corporación de Servicios Audiovisuais. Centrándonos xa na actividade desenvolvida neste período de sesións que pechamos mañá, quixera destacar o feito de que aprobamos 4 novos textos legislativos. En primeiro lugar, o proxecto de Lei de Protección de Saúde das Persoas Menores e Prevención das Conductas Aditivas. Tamén unha proposición de lei impulsada por este Grupo Popular para modificar a Lei do Deporte de Galicia. E non me quero esquecer, por suposto, do proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que acompañaba ao proxecto de lei de orzamentos da Comunidade Galega para 2026. Unhas normas coas que Galicia contará por 17º ano consecutivo e tampouco me cansarei de repetir isto, con presupostos aprobados en tempo e forma para poder continuar impulsando o proxecto político do Goberno que preside Alfonso Rueda e cumprindo tamén os compromisos que asumimos durante a pasada campaña electoral.
Unhas contas que volven a situar a Galicia como un exemplo de estabilidade e de bo goberno nun momento no que os sobresaltos e a incerteza política inunda a sociedade española, con gobernos que se ven obrigados a convocar eleccións por falta de acordo para sacar adiante uns orzamentos e non podo esquecer a paradoxica situación na que se atopa o goberno de España con 3 anos de prórroga orzamentaria e o que é peor, cunhas contas aprobadas na pasada legislatura por unhas Cortes que na súa configuración en nada se parecen ás actuais. Unha situación que debería derivar de xeito inmediato na convocatoria de eleccións xerais para que un novo goberno, con maior apoio parlamentario, poida sacar adiante un orzamento do Estado que permita afrontar os importantes retos económicos e sociais que ten por diante o conxunto da sociedade española. Pero, lamentablemente, o que estamos a ver é que cada día que pasa, Pedro Sánchez amárrase máis a poltrona da Moncloa a costa dos socios que viven a costa do propio Pedro Sánchez. Porque saben que sen el deberán poñer fin aos privilexios dos que gozan neste momento e das concesións que conseguen periódicamente pola enorme debilidade política do presidente e do conxunto do goberno. Este, por lo tanto, sería o noso pequeno balance da actividade que desenvolvemos no Parlamento galego ao longo do que levamos de legislatura e, concretamente, deste período de sesións. Período de sesións que, por certo, está a rematar convivindo coa desagradable e esperpéntica situación que está a protagonizar o Partido Socialista de Galicia logo das denuncias por presunto acoso realizadas por varias mulleres contra o expresidente da Deputación de Lugo e todavía alcalde da vila de Monforte, o señor José Tomé. Descoñecemos como vai acabar este folletín socialista, pero o que temos claro é que a día de hoxe aínda falta que alguén asuma responsabilidades políticas por este asunto. Unha vez que coñecemos a deficiente e reprobable actuación dos responsables do socialismo galego ante as denuncias por presunto acoso que recibiron ben directamente polas afectadas ou a través de persoas moi próximas ás mesmas meses antes de que saíran á luz. E falta por saber algo fundamental, que vai facer a outra pata deste banco, o Bloque Nacionalista Galego, cando no mes de xaneiro se proceda á votación para escoller un novo presidente da Deputación de Lugo. O que está claro é que ata agora o nacionalismo galego optou por un posicionamento cando menos tenue e, dende logo, bastante demagóxico. Porque continúan gobernando na Deputación de Lugo da man dun presunto agresor sexual. E estamos convencidos de que así seguirán no caso de que o señor Tomé decida manter o seu posto como diputado provincial. A única saída decente que teñen o BNG é abandonar inmediatamente o goberno da Diputación de Lugo. Porque é a única forma que teñen de demostrar que están de verdade do lado das mulleres e en contra da violencia machista. E non, como están facendo agora, mirar cara a outro lado para seguir no goberno da Deputación de Lugo dependendo do voto que eles mesmos califican de noxento dun presunto agresor sexual. Nos agardamos que a época de Nadal e o novo ano traia aires novos e tal vez que lle regalen un pouco de coherencia a PSDG e BNG e que isto lles permita clarexar e actuar con firmeza ante calquera suposto de violencia contra a muller, porque están na hora de amosar realmente o que tanto cacarexan e piden para os demais. Defensa de toda a muller, sexa da cor que sexa e veña do lugar que veña o ataque que reciba e condena e apartamento total de calquera que atente contra a dignidade das mulleres, aínda que iso supoña custes políticos, porque ese é o momento de demostrar de que lado se está, se de lado das necesidades do partido ou de lado das necesidades das mulleres que denuncian este tipo de actitudes. E ata aquí o balance que facemos, o balance político, o balance de traballo, ao que quero engadir tamén o balance persoal de ter disfrutado uns meses máis do traballo con todos os compañeiros do grupo, especialmente dos 3 que hoxe me acompañan aquí, que a diario pugnamos por sacar adiante un proxecto político co que estamos profundamente comprometidos
E, pola miña banda, pois pouco máis que desexarlles a todos pois unhas boas festas, un feliz Nadal, e que o disfruten en compañía dos seus, e, por suposto, pois poñerme a disposición eu e os meus compañeiros por si hai algunha cuestión que queiran formular relacionada con este balance ou con calquera outra cuestión que consideren de interés. Bueno, evidentemente que a contenda electoral non é o mellor momento máis favorable para os acordos, pero tamén é certo que nos insistimos moito na necesidade de que Galicia se manteña como esa illa de estabilidade que leva sendo nos últimos anos. E aspiramos a que siga así. Ao final, as contendas electorais teñen unha duración limitada e nos pola nosa banda o que vamos a seguir é, evidentemente, traballando para defender o proxecto político do que formamos parte, pero máis alá diso, tamén formamos parte dun proxecto de país. Creo que nos últimos días coñecimos algún dato que debería de preocuparnos a todos, non? Ese atlas da polarización, e a min e a todos creo que nos debería preocupar moito que 5 millóns de españois perderan relacións persoais, deciran romper relacións con amigos ou con familiares nos últimos meses pola confrontación política. Me parece que iso non é saudable para ningunha sociedade. Me parece que un 60% dos españois decidan que non poden falar de política porque os vai a levar á confrontación, pois non amosa unha sociedade saudable. E, polo tanto, nós o que animamos é a xente a que fale de política, porque é imprescindible falar de política, pero que fale, non que discuta, que se escoite, que intente chegar a entendementos, que intente entender ao que pensa distinto, porque esa é a base da democracia. E, polo tanto, nos pedimos iso a todos os cidadáns e créame que intentamos practicar iso no Parlamento de Galicia tamén. Nos intentamos escoitar, intentamos entender, intentamos chegar a acordo e, por suposto, o intentamos facer sobre a base do que ten que constituir o elemento esencial deses acordos, que é o compromiso que chegamos cos galegos e que foi refrendado maioritariamente nas urnas. Se iso é así, pois teremos un ano de moitos acordos e se insiste en fomentar a polarización frente ao acordo, pois será un ano no que seguiremos facendo o mismo, que é defender eses principios e eses acordos que alcanzamos cos galegos e intentar incorporar na medida do posible as achegas que se nos fagan dende todos os grupos que conforman a oposición. Home, sinceramente, eu creo que todo o mundo sabe o que van facer os deputados do Partido Popular na Diputación, que é votar exactamente o mismo que votaron cando se constituíu o actual goberno. E, polo tanto, os que teñen que decidir se van a facer algo distinto ou non son os que gobernaron ata ahora co señor Tomé, siguen gobernando hoxe co señor Tomé, siguen participando dese goberno e teñen que decirnos se van a votar exactamente o mismo que fixeron independentemente do que faga o señor Tomé ou se avergoñan tanto do señor Tomé como dicen e, polo tanto, van a adoptar unha actitude distinta. É dicir, home, é que sinceramente, intentar descargar a responsabilidade do que está pasando en Lugo sobre o Partido Popular é cando menos ridículo. A señora Pontón e a dirección do Bloque Nacionalista Galego son os que tomaron a decisión no seu momento de participar do goberno bipartito da Deputación de Lugo e son os que terán que informar aos seus votantes e ao conxunto da cidadanía se pensan facer o mismo dependendo do señor Tomé ou se van a ser coherentes e asumir, como teñen dito moitas veces, que non van a aceptar o apoio dun presunto acosador e, polo tanto, non van a tomar as medidas para que ese apoio non sexa efectivo e faga que sexan eles os que continúen nun goberno co apoio dun presunto delincuente. Non lle pidan explicacións ao Partido Popular que nisto non ten nada que ver. O PP vai votar polo candidato do PP como fixo sempre.
Mire, o PP ten unha ventaxa que non está para dar leccións de feminino porque xamais pretendeu dar leccións de feminismo. Non o fixemos nunca. O PP o que fai é traballar a prol do feminismo como entendemos, que procurar unha sociedade onde sexa efectiva e real a igualdade entre hombres e mulleres. E que, polo tanto, calquera muller poida aspirar a calquera posición ou a desenvolver calquera carreira e a desenvolver unha vida plena, sen máis condicionante que o seu mérito e as súas capacidades. Iso polo que levamos traballando dende que nos adicamos a isto da política. E, polo tanto, me parece que estes intentos desesperados por establecer paralelismos entre situacións que nada teñen que ver, pois obedecen a incapacidade de dos grupos de esquerda que sí se adican a dar leccións de feminismo de maneira permanente e que son incapaces de explicar razoablemente por que están actuando como están actuando ante estes casos de acoso. Eu volvo a repetir que a actitude do Partido Popular foi moi clara. Se atopou con un tema que xa estaba xudicializado, en canto hubo a primeira resolución xudicial que indicaba que había base para iniciar unha investigación, o que fixo foi apartar a esa persoa de todos os seus cargos e responsabilidades e, sobre todo, e creo que isto é moi importante, non enganar a ninguén. Nunca, en ningún momento e baixo ningunha circunstancia, sinceridade absoluta. Me parece que isto contrasta enormemente coa responsabilidade duns señores que recibiron unha denuncia por canles internas e que tiñan a responsabilidade de protexer as vítimas e, se o consideran oportuno, xudicializar eses casos, que é o que non fixeron en ningún momento. Polo tanto, me parece que pouco que ver un caso con outro. E simplemente o que se pretende é utilizar un para tapar as súas vergoñas. O que pasa que me parece que a vergoña simplemente é intapable. E, polo tanto, o que esperamos é que asuman as responsabilidades políticas que corresponden, porque, volvo a repetir, as informacións que vostedes nos trasladan, isto non é unha cuestión do Partido Popular, as que nos trasladan os medios de comunicación, é que a actuación dos propios responsables que tiñan que perseguir esas actitudes foi totalmente vergoñenta e contraria aos seus principios, o que fixeron foi tapalas. E, polo tanto, protexer os seus compañeiros acosadores e deixar desprotexidas as compañeiras que lles pedían que actuasen ante casos que todos consideramos simplemente inasumibles. Mire, eu lles agradezo moito a confianza que teñen en este portavoz. Eu intentar explicar razoablemente o que está a facer o PSOE en España e en Galicia, recoñézome absolutamente incapaz. Recoñézome absolutamente incapaz. Eu creo que en Galicia o que se está facendo é intentar mover absolutamente todo para que non cambie absolutamente nada. E está moi ben que convoquen órganos, está moi ben que den roldas, está moi ben esta acumulación de manifestacións públicas, de manifestos, de contramanifestos e demais. Pero mañá creo que hai Xunta de Goberno da Diputación de Lugo, verdad? Van a sacar adiante os asuntos que incluíu nesa xunta o señor Tomé, sí ou non? Van votalos afirmativamente, sí ou non? Van seguir aprobando facturas, convenios, sí ou non? Porque se o fan, todo isto que se está producindo na esfera pública non vale para nada. Se non o fan, bueno, polo menos poderemos decir que están actuando coherentemente e que queren marcar un antes e un despois no goberno da Deputación de Lugo e que quererán desmarcarse definitivamente do señor Tomé. Eu témome, e mañá o comprobaremos, que ante a bolsa e a honra, PSOE e BNG van a preferir a bolsa que a honra. Pero vamos a darlles un marxe, teñen unhas horas,
E o mellor, pois mañán temos que felicitalos públicamente por terse desmarcado deste asunto tan feo e empezar a asumir responsabilidades. Polo de agora non o fixeron e honradamente, coa prudencia que lles digo, porque son incapaz de entender o que está pasando, me temo que mañán non vamos a ter grandes sorpresas. É que, vanme perdoar, pero non me trouxen a bola de cristal. Sinceramente, creo que lle dixen ao señor Besteiro no debate de orzamentos. Son incapaz de saber non se vai a estar no próximo período de sesión. Non sei se vai a estar a próxima semana. Creo que se fose coherente coas expectativas que o propio PSOE ten despertado neste tema, o señor Besteiro non estaría aquí. Non estaría aquí. E algunha das persoas que lle acompañan na dirección tampouco estaría aquí. Entonces, a cuestión é saber se o nivel de hipocresía vai seguir manténdose no tempo, que me temo que se é polo señor Besteiro e pola súa número 2, isto sería así, sin ninguna dúbida, ou se as presións de algún dos compañeiros, que non sei se están motivadas porque realmente lles aborgaña este asunto ou porque estamos asistindo a unha nova batalla no seo do socialismo galego, pois fan efecto ou non. Pero eu creo, e isto é o máis triste, que o que teñen amosado é que as denuncias das presuntas víctimas, a presión que lle están exixindo ás mulleres que se sentiron acosadas por estas persoas, lles dá absolutamente igual. E ao final isto vai obedecer máis a unha cuestión de quen ten máis poder neste xogo de tronos, que en atender as necesidades reais de mulleres que se sinten evidentemente moi maltratadas, dende logo polos responsables do socialismo galego e por o que é ainda máis grave, polos responsables de protexelas. E me parece que iso debería de ter consecuencias inmediatas. Algúna outra cuestión? Non? Bueno, pois reiterar as felicitacións, os bons desexos, reiterar que todos os que temos perspectiva de vernos aquí no vindeiro ano o fagamos nas mellores condicións e se vos parece, pois agora temos tempo para compartir un café para despedir este ano e de facelo ademais con forzas renovadas. Moitas gracias a todos.